Bos días a todas e a todos. Para min unha satisfacción e un orgullo enorme estar nesta mesa con Eduardo Maragotto e con Víctor Freixanes. Para o centro tamén un orgullo. Temos que agradecerlle a ambos os dous que estean aquí hoxe con nós nun día ademais tan sumamente desagradable climatolóxicamente falando. E tamén temos que agradecerlle moito a Eliseo, o dire do Instituto, que foi quen artellou este encontro, non? Podo dicir así, das dúas persoas que presiden, eu creo que as institucións, senón as máis importantes, si das máis importantes relacionadas coa lingua galega, institucións do país, non? Que son a Real Academia Galega e a Asociación en Defensa da Lingua Galega. Vou vos presentar os dous. Víctor aquí á miña dereita é o presidente da Real Academia Galega. Despois preguntaremos de que iso, non? Para que nos dea así un breve esbozo de que se trata. É académico xa de longo tempo, aparte diso é novelista, escritor, ensaísta, xornalista e ademais foi director durante moitos anos de Xerais, de Galaxia, de Anaya e de Alianza Editorial, é dicir, das editoriais galegas, podemos dicir, máis importante en canto a número de volumes e a número de escritores e escritoras. E, ademais, dúas editoriais como son Anaya e Alianza Editorial, das máis importantes do Estado español. Quero dicir que eu coñezo a Víctor Freixanes non personalmente, pero si o coñezo de longos anos hai, porque, aparte de seguilo como escritor, vime obrigado, cando estaba nun curso semellante ao vosso, é dicir, en terceiro de BUP, a ler unha novela que se chama O Triángulo Inscrito na Circunferencia. E digo isto, que me vin obrigado, porque é certo. Eu tive a fortuna de ter a Primitivo Iglesias, un eminente profesor de galego, e máis a Xosé María Carballeira, un eminente profesor de español, que entre os dous foron os grandes artífices do Dicionario Xerais da Lingua. E nese momento, no ano 82, xa fai unhas cantas décadas, eu estaba estudando e Primitivo Iglesias tivo a maravillosa idea para min nese momento de escoller un libro que acababa de gañar o premio Blanco Amor, se non lembro mal, non? Como lectura obligatoria, co cal desde ese momento xa empezou a miña relación de lector e escritor, unha relación oculta, agochada, porque non nos conocíamos, pero sí unha relación moi afortunada, vale? Porque un dos mellores escritores que temos no ámbito da literatura galega. Por outra banda, Eduardo Maragotto é profesor de lingua portuguesa, é presidente da Asociación Galega da Lingua e publicou un libro no ano 2013 que ten un título moi algo así como, vou nos resumir, despois leóvolo, como reintegracionismo para dames, non? Podemos dicir así brevemente, como ser reintegracionista sen que a familia saiba, 30 leccións prácticas para aproximar o teu galego do portugués e non desobedecer a normativa oficial. Eduardo tampouco coñecía personalmente, aínda que sí que algunha vez temos intercambiado algunhas opinións a través das redes sociais, porque temos ademais amigos comuns, como Sexo Xente, por exemplo, e, bueno, pois algunha vez temos intercambiado distintas opinións acerca da lingua, non? Que é do que se trata aquí. O título do coloquio que imos ter hoxe está centrado na lusofonía, nas oportunidades da lusofonía e as estrategias. Como se trata dun coloquio, eu
vou calar e simplemente introducirei breves temas para que eles dous traten e dialoguen acerca deles. Eu creo que un coloquio ten que ser aberto, co cal pois, estaría moi ben que vos preguntedes, intervades, digades o que se vos ocurra en relación, evidentemente, cos temas que se van a tratar. Entón, sí que lle pediría tanto a Víctor como a Eduardo que nos fixesen unha pequena presentación acerca de que é iso da Real Academia Galega e que é iso da Asociación Galega da Lingua, non? Entón, donlles a palabra. Bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, grazas por acollernos, grazas polo convite, grazas a Raúl e a Eliseo e aos profesores por esta oportunidade e grazas a vos por asistirdes. Eu con Eduardo teño unha relación, a verdade que moi cordial, e entón pois veño encantado e vou encantado de que ten 45 anos e eu teño 70. Eu non nos aparento e eu xa parece un señor moi maior. Bueno, a Real Academia Galega é unha institución, como sabedes, que se creou en 1905-1906. É unha iniciativa que xurde alrededor sobre todo da Galicia emigrante, inda que houve varias iniciativas no século XIX, a finais do século XIX, entre galegos intelectuais en Madrid, residentes en Madrid, algúns residentes en Galicia, outros residentes en Cuba, que realmente onde estaba o poder económico e unha parte importante do poder intelectual naqueles momentos en Galicia, para crear unha institución, promover unha institución que defendese a súa cultura, que afirmase a súa cultura e que lle dese a cultura galega e a lingua galega. Naquel momento concebíase a Real Academia Galega como unha institución que agrupase non só a lingua, senón tamén outras manifestacións da cultura, o mundo das artes plásticas, o mundo da literatura, pero tamén o mundo do teatro e o mundo... A lingua estaba aí, dándolle personalidade, pero non era a súa especialización. A partir de determinado momento, sobre todo hai poucos anos, na remodelación dos estatutos da Academia, no ano 84, estou falando de memoria aproximadamente, pois centrouse máis a responsabilidade da lingua, sobre todo da normativa, da orientación da normativa da lingua alrededor da institución. A institución nace, como decía antes, no ano 1905-1906 e despois a primeira é a Real Academia Española, que é da época de Felipe V, etc. Pero de todas as institucións centradas na lingua do Estado español é a máis antiga que a Vasca, que cumpriu 100 anos o ano pasado, é máis antiga que o Instituto de Estudos Cataláns. A máis antiga de todas elas é a Real Academia Galega e o primeiro presidente, como seguramente sabedes, foi Manuel Murguía, o home de Rosalía de Castro, a quen, sobre todo, a Asociación Pro Academia Galega en Cuba, onde estaba Curros Enríquez, onde estaba un grupo moi importante de galegos naquele momento en Cuba, pois promoven, mandan diñeiro, promoven a creación da Academia e deciden ou piden que sexa Manuel Murguía quen oriente aquela institución con todo o prestixio que Manuel Murguía tiña como historiador, etc. naquele momento. Manuel Murguía é o primeiro presidente e depois hai unha serie de presidentes ao longo da historia e ao longo da historia, pois como todas as institucións, tivo momentos de avalo e momentos de devalo, momentos ascendentes e momentos descendentes. A Guerra Civil foi un momento moi duro. A Guerra Civil estive a piques de levar por diante a Academia Galega, igual que levou por diante o Seminario de Estudos Galegos, igual que levou por diante a revista e a editorial Nos, igual que levou por diante moitas das institucións que traballaban pola lingua, e a Real Academia resistiu facendo unha operación que consistía en que, bueno, algúns intelectuais conservadores da Coruña fixeronse cargo dela, pero mantiveron un punto de dignidade importante. Por darvos unha pista, cando Castelao se exilia, cando Castelao ten que escapar, outros morreron e os mataron e os asesinaron,
pero cando Castelao ten que matar deixa a cadeira vacante. Castelao era naquele momento membro da Real Academia Galega, pero os académicos deciden non cubrila mentre viva Castelao, esa cadeira está baleira agardando por ele. Isto naquele momento é un xesto, bueno, que tiña os seus riscos, porque, bueno, hai que pensar o que era a dictadura de Franco e o que era a dictadura de Franco nos primeiros anos, sobre todo despois da Guerra Civil, unha guerra que levou por diante 1 millón de mortos, é dicir, unha guerra que se metou de terror Galicia e que ademais estragou todo o que era a iniciativa política, cultural, democrática, etc. do noso país e do Estado español no seu conxunto. Ademais estaban aliados cos portugueses que tiñan a Salazar de dictador e entonces non había moito escape. Pero pouco a pouco, bueno, a Academia foi resurdindo, foronse incorporando, morreu Castelao no ano 1950, pero foron incorporándose outras figuras xa cando a dictadura empezou a ter, bueno, deixar respirar un pouco máis, e ali foronse incorporando a Academia pois xentes do galeguismo, xentes comprometida ca resistencia interior, o que se chamou o exilio interior, volveron moitos exiliados de América que se incorporaron á Academia, e entón a Academia foi armando un pouco unha estructura que lle permitiu estabilizarse, tendo en conta de que cando morren os últimos herdeiros de Emilia Pardo Bazán, pois Emilia Pardo Bazán deixou a súa casa, casi un pazo milego, a súa casa da Rúa das Tabernas ali en Coruña, deixouna para a sede da Academia, porque Emilia Pardo Bazán fora unha daquelas que no século XIX participaran en iniciativas dende Madrid para crear a Asociación de Estudos do Folclore Galego, etc. Pois a Academia no ano 1972 instalase ali, fai unhas obras, instalase ali e hoxe pois a Rúa Tabernas é a sede da Real Academia Galega onde desenvolvemos as nosas actividades, etc. Inda que os académicos e académicas están espallados por toda Galicia. Logo están os académicos de honra, que son os que viven moitos deles fora de Galicia, pero que consideramos de honra pola súa significación. E logo hai alrededor de 60 académicos correspondentes que axudan tamén nos distintos seminarios da Academia. Seminarios que son a sección de lingua, a sección de historia, a sección de literatura, e logo está o seminario de sociolingüística, seminario de léxico e terminoloxía, onde está Manuel González precisamente levando o dicionario. Dovos unha pista. Sabedes o dicionario en aberto da Academia, que seguramente todos consultades algunha vez, non? Pois o dicionario da Real Academia Galega recibe 130.000 visitas diarias de todo o mundo, non só de Galicia, sino de América, de fora de Galicia, no resto de España. 130.000 visitas diarias recibe o dicionario. Agora estamos traballando no dicionario bilingüe español, castelán en galego, galego-castelán. Temos o proxecto dun dicionario alemán-galego, dun dicionario con outras linguas, é dicir, temos uns recursos moi limitados, porque ao lado que digo isto digo outras cousas. Non me vou comparar ca lingua española, que acaba de asinarse onte, me parece, 1.500 millóns de apoio para un planteamento das novas tecnoloxías e da inteligencia artificial e tal. O catalán, o galego e o vasco creo que nos va a tocar 10 millóns. Entre 1.500 millóns e 10 millóns, pois nos damos unha idea de como traballamos. Pero traballamos con moita ilusión, con moito entusiasmo, consciente de que a lingua é o que nós queríamos que sexa, os homens e mulleres deste país, e, bueno, podemos logo falar da botella medio valeia ou da botella medio chea, que ademais seguramente será moi interesante escoitarlos a eles, que horizonte ven do idioma. É dicir, que a responsabilidade da Academia, remato, é a norma, é a orientación da gramática, a orientación do léxico e dos dicionarios, a renovación de todo o léxico, incorporación de palabras novas, o mundo científico, da tecnoloxía científica, estudos que teñen que ver co coñecemento e a realidade do idioma nestes momentos, e logo dimensións ou actividades como o Día das Letras Galegas, actividades relacionadas ca historia ou ca literatura, sempre relacionados co galego. E é un pouco a significación dunha institución que ten máis de 100 anos
e que ten nestes momentos 30 académicos numerarios, 60 correspondentes, e debemos ser debe haber 12 vivos de académicos de honra. Creo que máis nada, perdón por extenderme tanto. Nada. Antes de máis, obrigado a equipa de normalización lingüística, Raúl, da equipa de normalización lingüística da escola, a Eliseu Mera, que é o director deste centro, e a equipa directiva en xeral, todos vós por estardes aquí, supoño que obrigados, mas agradezo na mesma, e principalmente a Víctor Freixanes, quero agradecer que estés aquí comigo e connosco para falar deste asunto do que vamos falar, para falar, al final, dun problema ou dunha crise, dunha solución, mellor dito, a unha crise que está, unha crise bastante grave que está a padecer o galego, que todo o mundo nota, penso que é bastante consensual que o galego está a pasar por unha crise relativa aos usos sociais que ten, relativa á propia cualidade da lingua, que vos, se callar, aquí en Valga, non notades tanto, porque ainda me dixo Eliseu cando viñamos a pé para aquí, que este é un dos institutos en que ainda prácticamente todo o mundo fala galego, 90% do alumnado fala galego, e iso acontece en bastantes zonas que non son vilas importantes da costa occidental galega, mas no resto da Galiza maioritariamente non é así, cando as vilas xa teñen certa entidade, non? En moitos institutos xa prácticamente é maioritario ou exclusivo o uso do castellano. O meu propio liceo, eu son do norte da Galiza, dunha zona que a miña familia tiña, como todos os veciños, orixe prácticamente agraria, que viñamos do agro, non é que fósemos persoas do centro dunha vila, nem nada disso, non? E ali, cando comecei eu a estudar na escola e no instituto, no inicio dos anos 80, xa todo o mundo na escola e no instituto falaba castellano, pero eu viña co galego da casa, mas deixaba por vergoña, non? Cando chegaba á escola e ao instituto, e así facía moita xente non, pero os poucos que ainda mantiñan o galego na familia. Bom, pois iso, pouco a pouco foi avanzando e agora estamos nunha situación bastante crítica que precisa de solucións ou de pôr solucións encima da mesa e esas solucións seren faladas, non? E seren debatidas entre todos. E entón, penso que é moi louvável, e aí o agradecimento que quería facer a Víctor, que un presidente da principal institución, aí rectifico como era, perdón? Rectifico a Raúl, desculpa, a principal institución lingüística e cultural de Galicia é claramente a Real Academia Galega, un penso que agora non é equiparable, nem por historia, nem por moitas razóns que non me vou cruzar agora, mas é louvável que o presidente desa institución, que ás veces ten aspecto así moi institucional e parece que só ten que ir a actos representativos, desta baixe a falar connosco de quais son os problemas do galego e que solucións lle poderíamos dar. Unha das solucións que normalmente se colocou en riba da mesa desde o momento mesmo en que comezou a escreverse en galego, despois de varios séculos en que deixou de ser unha lingua escrita, na segunda metade do século XIX o galego comezou un proceso de revitalización a partir de certos intelectuais liderados por Rosalía de Castro, que coñecedes ben, e liderados tamén por Manuel Murguía á frente da Real Academia Galega. Aí comezou un proceso de revitalización do galego e desde ese momento mesmo unha das solucións propostas para un galego que non podía ou que competía con dificultade cunha lingua tan potente como era o castellano, era tan potente naquela altura como na actualidade, era a solución portuguesa ou a solución lusófona ou a solución de aproximarse o máximo posible a lingua portuguesa para conservar o seu potencial comunicativo. Esa solución sempre foi moi debatida, sempre foi moi polémica ao longo destes séculos e sempre levantou moitas discrepancias entre os intelectuais, aínda que fose pouco coñecida no común das persoas que falaban galego, si no ámbito intelectual era unha cuestión moi debatida e moi polémica, non? E que nos levantaba algunha ferida. Mas sempre foi bastante teórica até o ano 1981, que nace a Asociación Galega da Lingua. Por iso, digamos que esta introducción fixena para presentarvos o que é a Asociación da Lingua
da Asociación Galega da Lingua. Até ese momento sempre había a proposta de podíamos aproximar a ortografía do galego ao portugués e así as nosas palabras multiplicarían o seu valor comunicativo. Así conseguíamos comunicarnos con tantas persoas. Pero esa proposta sempre estaba e había os outros que nós a veces temos definido como máis populistas que decían non, o galego é a nosa identidade e temos que conservarlo tal como se fala nas nosas aldeas. Ese debate sempre existiu, mas só no ano 1981, cando o galego se incorpora ao ensino, e cando por fin existe un método para aplicar eses postulados que defendían moitos galeguistas de adopción para o galego da ortografía portuguesa, antes diso, o galego non estaba no ensino, entón non se podía adoptar a ortografía portuguesa, ou podías adoptar de forma moi parcial porque as persoas simplemente non as sabían. Mas cando o galego se incorpora ao ensino, xa había unha posibilidade de adoptar para o galego a ortografía portuguesa e multiplicar o valor comunicativo deste galego. E entón é aí cando nasce a Asociación Galega da Lingua e cando os partidarios desa postura de converxencia do galego co portugués se organizan en torno á Asociación Galega da Lingua, que é a asociación que eu presido actualmente e que continúa defendendo a mesma idea, sen menoscabo de outras propostas e de outras ideas que existen na sociedade e que consideramos perfectamente legítimas, non? Mas polo menos pensamos que a nosa tamén debía ser tida en conta para favorecer a propia saúde do galego. Antes de continuar, quero pedir disculpas porque me olvidei de agradecer a todo o equipo da biblioteca e quería facelo de primeiro e se me foi que colaborou e que puxo esta mesa tan fermosa aquí, tan ben preparadiña e que nos acolle prácticamente en cada acto que temos no instituto, vale? Ben, non sei se tedes algunha cuestión xa que formular, algunha pregunta ou queredes intervir ao fío do que calquera dúbida, se non continuamos con outra cuestión. Supone que tú se falará algo no debate, igual adiante demasiado. Por que non a detención optouse por unha opción e non pola outra? Quero decir, se hubo que habría, supoño, circunstancias políticas ou un xeito que condicionaron que se optara por unha normativa non pola outra. Supoño que a pregunta é para min, entón, sí, houve todo tipo de circunstancias, non? Bom, a primeira, a forza da tradición, non? Que era na segunda metade do século XIX comeza unha tradición literaria en galego que se fai de costas viradas ao portugués, polas razóns que eu aducín antes. Non era coñecido a ortografía portuguesa, non era coñecido o modelo gramatical portugués e, ao contrario do que se fixo en moitas outras rexións con linguas minorizadas na Europa, a tradición literaria que se construiu a partir de aí fixose de costas completamente viradas ao portugués. Entón, chegamos aos principios dos anos 80, finais dos anos 70, xa con unha ortografía consuetudinaria galega que coincidía coa ortografía castellana. E iso imprime moita forza, non? Que esa tradición contou. Por tanto, digamos que a formulación de unha proposta estável e organizada e coherente reintegracionista era máis recente, non? Foi se desenvolvendo sobre todo a partir dos anos 70, a partir das propostas de Rodríguez Lapa, a partir das propostas de Martiño Montero e sobre todo da persoa máis coñecida do reintegracionismo de entón, que era Carballo Calero, fixose unha proposta coherente, mas supoño, se eu fose historiador, aquí non pretendo ter unha opinión bastante imparcial, supoño que non acumulou a forza suficiente esa proposta ao longo dos anos 70 para imporse no inicio dos anos 80. Despois, diso saberá moito máis Vito, as persoas vinculadas á Galaxia e as persoas vinculadas ao mundo editorial que durante o franquismo fixo o que puido por manter vital o galego no ámbito editorial e ten moitísimo mérito por iso, pois chegado ese momento foronse situando políticamente a través dun colectivo que se chamaba Realidade Galega en diferentes partidos políticos que naquel momento tiveron representación parlamentaria e defendían esa idea, que defenderon naquel momento que o galego debía
codificarse como unha lingua independente do portugués contra as posturas que defendía Carballo Calero, que decía que debía non escribirse xa completamente a portuguesa, mas ir concluindo co portugués, non? Bom, esas son dúas explicacións. Non sei se te satisfai a túa pregunta, curiosidade. É cuestión de política un pouco, pero está máis ou menos... E despois hai unha cosa fundamental. Ese ano creouse a autonomía. E a postura que actualmente vigora para o galego, que o galego é unha lingua independente do portugués e que, por tanto, debe codificarse independentemente desa lingua ampla, tornouse un pouco o programa cultural da autonomía galega. Digamos que a autonomía galega era un proxecto político que naquele momento defendía o galeguismo mayoritarísimamente, non? E iso, pois, calquer programa político necesita un pouco as súas referencias culturais. En este caso foi que o galego era unha lingua independente que debía ser defendida como tal nas institucións. Bueno, con matices, e ahora direi os matices, estou de acordo con o que acaba de decir Eduardo. A ver, matices. Efectivamente, a tradición é moi importante. A tradición é unha lingua construíse sobre dous alicerces, dous piares. Por unha banda, os falantes, que son a clave dunha lingua. A lingua non existe sin os seus falantes. Por tanto, temos que contemplar a realidade dos falantes, que falan, como falan, onde o falan, e abordar tanto dende o punto de vista científico-filolóxico como dende o punto de vista sociolóxico-político esa realidade. E logo está a tradición na fixación dese idioma no texto escrito, que é un pouco o que agora viñamos falando precisamente no coche disto, agora estamos asistindo a unha revolución na comunicación que ten que ver co mundo audiovisual, co mundo das novas tecnoloxías, as plataformas digitais, etc. Isto é outra realidade que debemos contemplar tamén con ese criterio, pero sobre todo a tradición estaba fundamentada na fixación da lingua escrita. Tens que pensar que a lingua galega, despois da época dourada da Idade Media, vive un tempo de devalo, un tempo de decadencia durante séculos, e pouco a pouco, moi paseniñamente, é un sector da intelectualidade, un sector da xente con sensibilidade, dende o Padre Sarmiento para cá, que van afirmando que este país ten unha lingua de seu, que está nos falantes. E, por tanto, a partir de aí, pois, bueno, aparecen os precursores, a xeración toda do Resurdimento, Rosalía de Castro, Curros Enríquez, Eduardo Pontada, Valentín Lamas Carvajal, que van construindo, fixando ese idioma dende a súa propia experiencia como escritores. É certo que distantes do portugués. Por qué? Pois porque as referencias que tiñan, e a referencia que tiñan os galegofalantes naquele momento tamén, os que podían acceder ao mundo da cultura da información, era pois o castelán, e considerábase que era a partir deses registros como se podía fixar o idioma ortográficamente. E porque, malia o que algúns digan, non é trasplantable a lingua galega ás solucións gráficas do portugués. A lingua galega ten unha serie de características fonéticas, de características de todo tipo moi diversas, que non calcan exactamente o modelo da ortografía portuguesa. Por tanto, compría darlle unha solución. Bueno, a solución LH-NH, xa para o N e o L, é o máis fácil. A solución das sonoras xordas fricativas, o xe, o xeito e o queixo, eso é máis complicado. Pero, en calquera caso, foise construindo unha ortografía para que a xente que falaba pudese achegarse o máis posible a representación gráfica da lingua que era súa, que se recoñecesen na lingua que se iba fixando. E esa é toda a tradición que ven dende a xeración Nós, de Castelao, López Cuevillas, Otero Pedrallo, o que non quero dicir que non vayan introducindo estrategias de aproximación ao portugués na medida en que van sendo conscientes de que o portugués non é unha cousa extraña, senón que é unha irmandade que está aí. É un irmán histórico que está relacionado co galego, e, por tanto, debemos de achegarnos e aproveitarnos del, pero sin perder a identidade nosa.
E esa é a clave do debate. A clave do debate un pouco está aí, non? Logo podemos falar das políticas culturais, que eso son, ou das políticas lingüísticas, que é outra historia. Preguntábanme un pouco ao principio a lusofonía, polo termo lusofonía, non? A mí a palabra lusofonía non me convence. Por qué? Entendo o que quero decir, e nese aspecto comparto. Pero non me convence, por qué? Porque lusofonía, a lusitania, é como decir que non somos un dialecto non somos un dialecto do latín, pero non somos un dialecto do portugués. No último caso, xa que nos poñemos estupendos, que diría Valle Inclán, o portugués é un dialecto do galego, porque o portugués nace do galego. É certo que despois desenvolve a súa historia, sobre todo a súa historia política, a marxe do galego e mesmo ignorando o galego. Hai algúns que por ignorar o galego os filólogos portugueses, cando falan do galego, din que é o portugués arcaico. Oiga, mire, vamos a ser serios. O galego é o galego, e o portugués é o portugués, e o brasileiro é o brasileiro, que tampouco aceptan o termo lusofonía. Eu, no último caso, falaría da familia galego-portuguesa, que, bueno, que non sería mala cousa reivindicar iso, e, sobre todo, eu o que faría sería fortalecer a comunicación e o coñecemento entre as partes e as culturas. O achegamento que nos fixemos sempre ao mundo portugués, encontrámonos cun problema. Primeiro, nos amamos moito máis, interesámonos moito máis por Portugal que os portugueses por nós. Pero moitísimo. E os brasileiros, ademais, moito máis, porque os brasileiros non teñen o problema, os portugueses teñen un pouco o que lle pasa aos españois, teñen a saudade do imperio perdido, non? Eu recordo de estar en Portugal falando cos amigos da RTP portuguesa, da televisión, eu, que son filólogo e historiador, pois toda a miña vida de 19 anos dediqueinos á comunicación, ao xornalismo, por tanto eu son un xornalista. Entón, falando un pouco con Manolo Lombao, que daquela era director da televisión española en Galicia, e fóramos alá, a min mandaranme da televisión galega, porque eu facía un programa de televisión naquele momento en Galicia, para ver se conseguíamos, estou falando dos anos 87, así, os primeiros anos das televisións nosas, a ver se conseguíamos alianzas cos portugueses para crear proxectos comuns. Tivemos ali unha comida coas autoridades da RTP portuguesa na Bolsa, no restaurante da Bolsa do Porto, un restaurante magnífico, por certo, un lugar espléndido. Despois de moito discutir, ali non había maneira de chegar a unha acordo nada. Entón, é un momento que eu dixen, pero vamos a ver, por que non podemos... Eles estaban moi obsesionados con que nós fósemos a ponte para falar con Madrid. Eles o que querían é facer pactos con Madrid, non pactos con Galicia e a televisión galega, que a eles non lles interesaba para nada ese tema. Entón, é un momento xa, esperábamos a ter os postres, e mira, vamos a ver, por que non podemos establecer estrategias comuns entre Portugal, coas diferencias que haxa? Nós non pretendemos comernos o mundo, pero pretendemos aliarnos con vos, con Portugal, que a RTP, co globo do Brasil, e cando falei do Brasil, unha autoridade portuguesa vai a dir, Brasil, roubarnos a lingua. É dicir, esa mentalidade imperial, que é a mesma mentalidade que hai en Madrid, que se creen propietarios. Eu, cando lles contaba na miña época de director de Alianza Editorial, dicía, pero vamos a ver, o castelán vive gracias a México e gracias a Argentina e gracias a esos países, igual que o portugués en grande medida grazas á riqueza e á forza que ten a cultura e a demografía brasileira. Entón, claro, esas concepcións patrimoniais do idioma que parece que os somos nós e os que non somos nós están contra nós, ese é un mal negocio. E además así non se vai a ningún. En cambio, establecer pontes de colaboración, establecer espazos onde nos podamos coñecer mutuamente, establecer líneas de traballo entre institucións, etc., para poder ir sementando a comprensión cara ao futuro e tal, eu creo que é a maneira de avanzar, porque postos a comunicarnos, a mí o que me interesa moito máis é que se Galicia produce unha cultura poderosa, rica, variada, non só no mundo da literatura, sino no mundo da música, no mundo do
do cinema, no mundo do audiovisual e das plataformas na rede, no mundo dos videoxogos, onde hai moita xente traballando nesa dirección, pero tamén na economía, porque a cultura tamén é a economía, a cultura tamén son os viños, a cultura é a madeira, a cultura é a pedra ornamental, a cultura é o turismo, eso tamén é cultura. Eu levo toda a vida traballando nas industrias culturais e a cultura é unha das grandes riquezas nas súas distintas manifestacións que ten un país. Se ese país ten identidade propia e a lingua é un factor clave para a identidade, a xente ven a nós porque lle interesa quen son eses que producen iso. Se nós acabamos un pouco ruidos como unha pedriña de azucre dentro dun vaso de auga e ao final non seremos nada. Bueno, pois é unha diferenciación moi importante. Por tanto, cos portugueses, alianzas todas, pero o galego é o galego, non é o portugués. E o que deberíamos reivindicar é que o portugués se ensine nas escolas como unha lingua de apoio máis, pero que se ensine como portugués, non como un revoltallo de cousas. Esa é a miña posición e creo que a posición da academia, e non é unha posición miña de agora, sino dende hai moito tempo. Eu neste discurso que fixen na miña entrada á Real Academia Galega e que deixarei eu para os amigos da biblioteca para que vos quede de recordo, fago unha reflexión. Un rapaz ou unha rapaza do século XXI, como sodes vos, que poidades ter uns estudos de formación profesional, universitaria, etc. E cando falo de universitaria non estou falando do título, estou falando da visión universal do coñecemento, da realidade, etc. que se explica no mundo da empresa, que se explica no mundo dos negocios, que se explica no mundo financiero, que se explica nas relacións persoais, que se explica na cultura, etc. que se manifesta. Un rapaz ou unha rapaza do século XXI, sen os complexos dos nosos avós, porque a miña avoa, que era de Tui, e o meu avó, que era de Xela, a beira do río Miño, que era de Lampreas, por certo. A miña avoa, cando escoitaba como nós falábamos galego na casa cos meus fillos, pequeniños, dicía, pero, filliño, decía a miña avó, vivía connosco, como lle falas galego a rapaza? E eu dicía, como lle vamos falar? Pois falamos galego porque na casa falamos galego, a miña muller falamos galego, eu profesionalmente incluso teño a fortuna de, como xornalista e como profesor de vivir do galego, e entón vai e dime, mira, fillo, as cousas malas apréndense solas. E sabemos que hai detrás desa afirmación, que é todo un capítulo de sociolingüística. Que hai detrás desa afirmación? No ADN dos galegos está introducido dende hai séculos unha especie de castigo que di que o noso non vale. E iso tóllenos, é unha pexa, é algo que nos tolle e que non nos deixa desenvolver a nosa personalidade colectiva non só no ámbito da cultura, no ámbito da economía, no ámbito da riqueza, en definitiva. Bueno, despois, os meus velliños, cando morrían, pois estaban orgullosos dos seus fillos que usasen o galego, que se afirmasen en galego e que, bueno, que ademais conseguisen, dende o galego e se anunciaren o galego, conseguisen o reconhecimento social. Pero iso está aí. E ser capaces de superar iso é afirmar a identidade colectiva dun país que non ten por que enfrentarse a ninguén. Nós non estamos construindo inimigos nin contra o portugués, nin contra o castelán, estamos intentando sernos un país que ten eses rapaces e rapazas afirmados na súa identidade, formados con capacidade competitiva, que coñezan o castelán, porque o coñecemos que está aí, para que non se nos negar, que coñecen o portugués como lingua irmá a que podemos chegar ao mínimo esforzo, porque iso tamén é certo, é dicir, a pouco que nos poñamos e a pouco que teñamos profesores inteligentes e dinamizadores, pois acceder ao portugués para nós é facilísimo. Nunca falaremos o portugués de Lisboa, seguramente, nunca falaremos o portugués de Coimbra, pero falaremos con capacidade para, sen renunciar ao noso galego, comunicarnos con eles e entendernos e que nos entendan. Se ademais lle sumamos o inglés como lingua de autoestrada para movernos de aquí para lá
e as novas tecnoloxías como a linguaxe que vos ben coñecedes de ser capaz de movernos na dinamización das novas tecnoloxías, estades situados estratégicamente para comervos o mundo. Moi poucas culturas e moi pouca xente pode decir isto, pero tedes sempre unha lingua de identidade que é como unha marca na que vos vai recoñecer o mundo se facedes un bo produto, se facedes uns bons viños, se facedes unha boa arte, se facedes boas empresas, se defendedes ben o noso patrimonio, se facemos unha defensa do noso medio ambiente en condicións, se conseguimos un país digno de admiración que interese fora. A partir de aí non temos problemas de comunicación nin de riqueza. E eu creo que traballar esa estima, traballar ese coñecemento, sen renunciar ao que somos, que é o noso idioma, é fundamental para o futuro. E o portugués, unha alianza obxectiva. E o que sí deberíamos ter é algo que, bueno, os nosos responsables da política cultural e lingüística, bueno, eu creo que por preguiza, ni siquiera creo que sexa por prejuízo, porque aquí xa instalámonos todos na preguiza e non movemos un pau. Pero incorporar ao portugués como unha lingua de coñecemento no sistema educativo a mí me parecería unha gran riqueza que dende a política española é certo, como decía ali o compañeiro, que non me interesa, porque no fondo non é que lle teñan medo, pero bueno, non somos o imperio, e os outros, pois, para os outros somos os que estamos alá arriba, os galeguiños do norte. Bueno, os galeguiños do norte que son os de Trás-os-Montes tamén, e os do Miño tamén chamanlle galegos eles, non? Pero a clave de que os galeguiños do norte sexan algo é que os galeguiños do norte se poñan serios e fan a mellor cultura, a mellor economía, a mellor industria, o mellor traballo, a mellor investigación na universidade e que logo aproveitemos o lobby polo mundo, porque claro, todo isto Galicia onde está? Florencio Delgado Gurriarán, onde están os galegos e as galegas. Ou seja, Galicia está moi fundamentalmente onde hai galegos conscientes do que son. Deberíamos encontrar con galegos en Buenos Aires, en Venezuela, en Nova York, agora en moitísimos novos en Bruselas, en Londres, en París. Eso tamén é Galicia. Bueno, perdonad o meu mitin porque coloquei vos un discurso aquí un pouco mitinero, pero creo nele. Igual, eu creo que merece a pena contestar, non? Contestar a todo. A ver, bueno, comezou falando do que era a lusofonía e depois dixo así unha afirmación moi clara que al final fundamenta un pouco, é verdade, o debate de que galego e portugués non eran a mesma lingua. Eu así quise facer o xesto de sacar un mapa da lusofonía porque penso que é importante saber primeiro o que é a lusofonía, porque se calhar nem toda a xente sabe o que é lusofonía. E entón teña aquí un mapa, vou mostrar. Teñen dous mapas. Este, non sei se conseguides ver. Bom, vedes que un mapa en centro que hai puntiños verdes, non? E é unha primeira, porque moitas veces falamos de lusofonía e parece así como unha especie de abstracción, non? Lusofonía, como se fose así como unha especie de pertenza existencial do galego a ese clube, non? Da lusofonía, mas non sabemos exactamente o que é, non? E para que teñades nozón, para que por lo menos hoxe saiades aquí con nozón do que é a lusofonía é, digamos, estritamente a definición forte, a definición máis consensual do que é a lusofonía é que é o conxunto de 8 estados, 8 países, non? Comezando por aquí por Portugal, na Europa, o Brasil, na América, 3 países da costa occidental africana, Angola, o máis importante de todos eles, non, 4 países, perdón, 2 arquipélagos, Cabo Verde e Santo Tomé e Príncipe, e a Guinea-Bissau, aquí neste corno de África, un país na costa oriental de africana e despois outro país na costa oceánica, que se chama Timor-Leste. Bom, este é Mozambique, este é Timor-Leste. Timor-Leste ás veces é situado no continente asiático e outras veces é situado no continente oceánico. Depende un pouco da perspectiva, pois ás veces aparecen vistas de países do continente asiático e outras veces
do continente oceánico. Mas, en calquer caso, son 8 estados que teñen como lingua principal e oficial o portugués. E destaco isto de principal e oficial porque depois hai algún estado máis que pode ter o portugués só como lingua oficial e non telo como lingua principal. Quer dizer, non ser a lingua da sociedade, non ser a lingua usada maioritariamente na administración ou non ser a lingua do ensino, e, no entanto, pertencer á principal institución da lusofonía, que se chama Comunidade de Países de Lingua Portuguesa. Estou falando, por exemplo, da Guinea Ecuatorial, en que non é falado o portugués na rúa, no entanto, é a lingua oficial. Dentro deste, digamos que lusofonía é un clube, por tanto, de países que falan o portugués e sería un pouco análogo a outros conceptos que se calhar coñecedes mellor. Hispanofonía, tendes ouvido falar, ou francofonía. Hispanofonía usas un poquinho menos que francofonía, non? Que son, digamos, termos máis transparentes. Francofonía, os países de fala francesa, ainda que os francos inicialmente non falaban unha lingua xermánica, mas digamos que é transparente o termo, e hispanofonía, os países de fala hispana, non? E eses 3 clubes de países teñen moitísima presenza no hemisferio sur da Terra, non? O sea, que moitas veces dentro a eses clubes pertencen países que actualmente son bastante pobres, non? No caso da lusofonía, o termo de lusofonía, o termo de luso, xa dixo Víctor, fai referencia a Lusitania, e a Lusitania era a provincia do Imperio Romano que ficaba a sul do río Douro. Quer dizer, a norte do río Douro nós tiñamos a Galaequia e a sul do río Douro tiñamos a Lusitania. Bom, pois o galego-portugués, ou como chaman os portugueses, como dixo Víctor, o portugués arcaico, ¿sí?, comezou a formarse cando o Imperio Romano comezou a avalar, cando o Imperio Romano comezou a cair, ¿no?, comezou a formarse en 2 conventos da Galaequia, quer dizer, desa provincia romana que estaba a norte do río Douro, e nun convento lusitano, a provincia romana que estaba a sul do río Douro, cando algunhas tribus xermánicas comezaron a facer cair o Imperio Romano e asentaron en diferentes partes dese territorio do Imperio Romano, e onde asentou o reino suevo, un deses povos xermánicos, comezou a desenvolverse o galego-portugués, ou como digo os portugueses, o portugués arcaico. Só que, moitos séculos máis tarde, no século XII, a parte sul deste reino suevo, que tamén se chamaba Reino da Galiza, en que estaba formándose ese portugués arcaico, o galego-portugués, a parte sul independizouse. Comezou unha historia independente dos territorios que había a norte do río Miño, non? E colocou a súa capital en Lisboa, que é máis ou menos o centro xeográfico desa antiga provincia lusitana do Imperio Romano. E a partir de aí, a partir de Lisboa, digamos así, comezou a expansón do portugués polo mundo, non? Comezou a colonización de diferentes países na costa africana e na costa americana. Se a capital dese novo reino que se formou a sul pois tivese ficado en Braga, que era a antiga capital deste reino suevo, pois sería lógico chamarmoslle a iso galegofonía ou galaicofonía, non? Mas non foi así. Digamos que a colonización partiu do territorio xa que era da provincia lusitana. E é verdade, como di Víctor, que hoxe en día nos países da lusofonía que non son Portugal, existe moita contestación, existe moita xente que non está cómoda co termo de lusofonía, porque lusofonía, digamos que coloca o principio da historia deste clube de países que falan portugués na colonización portuguesa. Entón, digamos que cando se di lusofonía, eses países lembranse do pasado colonial que tiveron con Portugal. E ás veces reivindican o termo de galegofonía ou galecofonía, porque digamos que sería máis arranxente cronolóxicamente e históricamente. Mas eu, particularmente, non son nada chauvinista nese sentido. A mí dame igual que se lle chame galegofonía ou galaicofonía ou portuguesofonía ou lusofonía. Eu penso que moitas veces cando os termos teñen certa tradición non hai que discutilos demasiado, porque senón non vamos a discutir o esencial e acabamos discutindo sobre terminoloxía. Entón eu síntome cómodo co termo de lusofonía, mas en calquer caso identifico esa historia común, esa historia que comeza no século V
coa formación do galego portugués neste territorio e a posterior expansión do portugués polo mundo como a miña mesma lingua. Bueno, isto era para explicar o que é un pouco o termo de lusofonía. Despois non sei se... despois Víctor falou de que o galego e o portugués... Casi contestei a todas as preguntas. Sí, tiñamos a pregunta da lusofonía. Sí, no, el, por exemplo, comentou o feito de que nos, bueno, quería saber en concreto, sí, comentou o distinto grado de amor que teñen os galegos polo portugués ao respecto do portugués que teñen polo galego, non? Si, porque, claro, o termo de lusofonía inclúe, como di Víctor, a Brasil, a Portugal, inclúe a Galiza, que neste caso é o que nos interesa. Ben é verdad que, polo que di Víctor, ni siquiera os brasileiros, non? Teñen moito interés niso, e parece como que dá a sensación que nós queremos integrarnos nun sitio onde non os queren, non? Ben, sí, non, vamos ver. En primeiro lugar... No, a ver, non dicen que non nos queran. Que non interesamos para nada. E que non nos coñecen, claro. O que non coñeces, non o podes amar. Esa é a clave da historia. Por iso insisto moito en fortalecer as vías de relación e de coñecemento, porque se non coñeces unha cousa, non amas. E o único que xeras ás veces son presuizos, medos, inseguridades, e isto pasa en moitas cousas, non? Entón, o que ocurre con Portugal é que Portugal non interesa moito aí arriba. Portugal ten outra estrategia. A estrategia de Portugal é Madrid. Que acabarán todos falando portuñol, se non o ten. Ben, en principio, eu diría... Como debe ser un debate moi televisivo, hai que provocar un pouco. Eu falei da lusofonía, por exemplo, como un conxunto de estados, non? En principio, esa é a definición máis forte. Uns estados, 8 estados, que teñen o portugués como lingua principal e oficial. Mas depois, ao largo do planeta, existen moitos outros pequenos territorios que falan portugués, ou que falan portugués ou variedades do portugués ou variedades crioulas que se identifican co portugués, non? A maior parte das veces son territorios pequenos, mas a xente pois entende que esos pequenos territorios, ainda que teñan poucos falantes, pertencen á lusofonía, e outras veces, como no caso de Goa, non sei se vos soa, ou no caso de Macao, pois xa teñen máis importancia, non? No caso de Macao, por exemplo, Macao é un territorio que fai parte da China, da República Popular China, mas ten un estatuto especial, non? Ten un regime máis democrático, ten un regime máis liberal en termos económicos e identifícase moito como un país europeo, a pesar de pertencer á China Popular. Mas non é un estado, é unha rexión autónoma desa República Popular Chinesa, non? E ese é considerado, con todas as da lei, un territorio lusófono, en que o portugués é lingua oficial. Nese territorio o portugués é lingua oficial. De feito, por ser o portugués oficial nese territorio, o portugués tamén é oficial nun país asiático. E o portugués, por tanto, é oficial de alguma maneira en todos os continentes da Terra. E a Galiza, eu penso que podería ter, nese clube, nese mundo lusófono, podería ter un pouco o mesmo estatuto que ten Macao, porque a Galiza tampouco é un estado, é unha región autónoma, nese sentido é moi equiparada en Macao, mas fai moito máis sentido que a Galiza pertenza a ese mundo lusófono que pertenza Macao, non? Precisamente por ser o sitio en que se formou o portugués arcaico, e non só o sitio en que se formou o portugués arcaico na oralidade, de maneira oral, senón que entre finais do século XII e principios do século XIV, neste espazo que coincide co do antigo reino suevo, desenvolveuse na Galiza unha lírica, a lírica medieval galego-portuguesa, que seguramente ouvistes falar moitas veces nas aulas, que foi naquel momento a máis importante de toda Europa. Durante o século XIII era o máis importante, en termos de escrita literaria, era o máis importante que había, e o epicentro
desa lírica foi claramente Santiago de Compostela, que non foi nem sequer Braga, que era un territorio galaico, mas que xa pertencía a Portugal. Quer dizer, a lingua portuguesa nasce oralmente e por escrito no noso territorio. Entón faría todo sentido que Galiza pertencese a ese clube. Que pasa? Que precisamente por a Galiza non estar nese clube, a lusofonía actualmente ten o aspecto de Portugal do ultramar, de neocolonialismo portugués, non? Porque agora mesmo a lusofonía é simplesmente o clube de países que en algún momento da historia foron unha colonia portuguesa. Non tanto, se a Galiza fixese parte dese clube, pois tería un aspecto moitísimo máis diverso, moito máis abrangente cronolóxica e históricamente, non? O Brasil, o caso de que fala Dito do Brasil e da distancia que ten con ese conceito de lusofonía, é que o Brasil realmente, quen coñece o Brasil sabe isto, non? É un país tan autónomo. O Brasil podería ser unha autocracia. O Brasil non depende de absolutamente ninguén, nen en termos económicos, nen en termos culturais, nen en termos lingüísticos, nen en nada, non? O Brasil é un país tan potente, económicamente, recursos naturais, en todo, non? Que, digamos, que vive un pouco para dentro. Entón non se lembra un pouco do resto dos países que falan portugués, non? Esa é a questão. Mas, en calquer caso, os grandes interesados en facer parte dese clube de países de lingua portuguesa somos nós. É lógico que non sexan os portugueses que xa pertencen, os brasileiros que xa pertencen, o resto dos países africanos que xa pertencen. Mas nós sí temos moito interese en participar dese mundo e incorporarnos a ese mundo, porque unha cousa é certa en relación á historia das linguas, en relación á vitalidade das linguas en xeral. No mundo están a desaparecer moitas linguas e prácticamente podemos ter a certeza absoluta simplesmente ollando unhas décadas para atrás, non? Que as linguas que non posúen ningún estado e é máis que non pertencen a un grupo grande de estados van ter moitas dificultades para sobreviver non xa nos próximos séculos, sino nas próximas décadas, non? Digamos que unha lingua se non posúe un estado, que se deixamos o galego sen estados, non? Sen estados que a protexan de alguma maneira, pois vai ter moitas dificultades para manterse como lingua de comunicación nas próximas décadas. Outra cousa é que a queiramos manter simplemente como lingua do museo, ou como lingua literaria, ou como lingua para certos usos moi determinados, domésticos ou que sexa. Mas si queremos facer do galego unha lingua de comunicación que realmente sexa útil para as persoas, que as persoas a podan utilizar na súa vida laboral, na súa vida diaria, na súa vida profesional, ten que ser unha lingua que de alguna maneira nos comunique co mundo, que non sirva só para nos comunicar no noso ámbito doméstico, sino que de alguna maneira teña unha máis-valía, e esa máis-valía teria que ser, entendo eu, comunicar co mundo lusófono, que é o mundo que lle é natural, non? Entón, temos moitísimo interese en incorporarnos cuanto antes a ese mundo, porque moi probablemente no final deste século, como linguas de comunicación, só se preservarán aquelas que pertencen a grupos potentes de estados, como a hispanofonía, a francofonía, a lusofonía, a anglofonía, e as outras ficarán tan debilitadas que poderemos, se nos conformamos en ter o estatuto do bretón ou de linguas moi minoritarias que non serven realmente para a comunicación social, pois todo ben. Mas se non nos conformamos con iso, é urxente reivindicarmos a nosa pertenza ao mundo lusófono e de tomarmos as medidas necesarias para que esa pertenza se efectivice. Está no momento o coloquio interesante, porque despois de pasar unha pequena revista a todo o que é a historia do galego, vista desde dous puntos de vista, pasamos a pensar no futuro, que é realmente o interesante, non? Entón, non sei, Víctor, a mí non me parecen compatibles as posicións, é unha visión que eu teño. Sempre e cando Galicia sexa quen de construir e afirmar e desenvolver a súa lingua como marca de identidade propia para poder logo dialogar cas outras linguas do mundo, incluídas as linguas que están incorporadas
baixa de lengua portuguesa, eso estamos, o galego está aí, como observador, tanto a través do Consello da Cultura Galega como relacións que temos ca Academia Galega, con universidades de Brasil, con universidades de Portugal, etc. Pero toda a forza nosa vai residir se somos capaces de manter viva, activa e operativa o noso idioma. Se non conseguimos que o noso idioma sexa o noso idioma, ca súa personalidade, ca súa identidade, depois poder establecer alianzas, establecer acordos, establecer modificacións, eso non é difícil. Se ti te esforza, séntaste a falar e incluso hasta podes modificar moitas das túas posicións nesas alianzas. Pero se ti ao final vas fraco, débil, porque resulta que o país vive acomplexado no seu idioma, non o usa porque lle dá medo, ou porque lle dá vergonza, ou porque non o transmite aos fillos, ou porque non é capaz de desenvolver, alimentar a súa propia capacidade de creación cultural, empresarial, etc., pois é un país morto. Non nos resolve o problema meternos no portugués, porque tamén para eso nos metemos co inglés, nos metemos co castelán, e aí, bueno, eso, excluímonos como unha pedra de azúcar nun vaso de auga. Desaparecemos. Entón, a única maneira de non desaparecer e poder estar neses espazos, porque eu ese espazo non renuncio. Eu, como galego falante e como un home da cultura galega, claro que eu quero estar neses espazos do Brasil, neses espazos de Portugal. O meu irmán, eu teño un irmán que é biólogo. E hai pouco estivo, agora despois rompeuse todo con isto das pandemias e da crisis económica, etc., e está todo adiado, pero estivo 2 anos traballando en Angola, formando grupos de especialización pesqueira, e agora vai a Mauritania, e en Angola era feliz, porque non necesitei mudar nada, darle un certo sotaque, e con iso xa vou vendendo a moto e tal. E era feliz ali, había unha aceptación. Outra cosa, repito, son as grandes estructuras políticas de Lisboa e compañía. E non estou contra ela, simplemente que eso, a única maneira que podemos vencelo é que nos teñamos forza cultural e empresarial para que fagan negocios con nós. Que pasa con o norte de Portugal? Que hai moitísima xente, empresarios portugueses e empresarios galegos que están movendo negocios comuns entre a norte de Portugal e a Galiza, e iso vai movendo relacións, vai movendo necesidades, vai movendo intereses comuns, e é sobre iso sobre o que se construye o futuro. Non se construye o futuro botando grandes discursos teóricos de non, agora me van a colocar neste marco para que eu figure aí, con cariño que teño Eduardo, que teño moito, como Macao. Mira, non, o noso problema non é ser como Macao. O noso problema é que construamos unha Galicia moderna. E unha Galicia moderna pasa por afirmar a nosa capacidade política, económica, cultural, tamén lingüística, na identidade do país. E a partir de aí podemos despois, xa verás como veñen a nós e non nos imos fora. Cando ti vas a Nova York, na zona baixa de Nova York, aí está a aduana. A Bella Aduana. A Bella Aduana é un inmenso edificio de pedra de granito rosa. Cando vas e preguntas, dicen, este é italiano. Ah, sí. Sí, é granito porino. Porina. Chámanlle porino. Por que? Porque os italianos venden a moto da identidade, compran o seu granito, poñen a marca porino por porriño, porque o granito de porriño da estampella de Villaré e véndeno como tal ali. Bueno, pois iso é o que temos nós que evitar. E non se trata de estar ahora contra os italianos, non? Trátase de que, home, que se temos unha riqueza propia, se esa pedra ornamental, se esa o viño, ser capaces de movernos. O viño, por exemplo, que ten galego, que empeza a moverse en galego, etc., a moda. Quen iba a pensar o da moda galega as costureiriñas que acabaron vendendo polo mundo adiante os nosos modistos? Por que? Porque hubo unha estrategia política de investimento no mundo do diseño e da moda nos anos 60-90 que foi adiante. Agora levantaron o pé dese acelerador os nosos políticos e eso agora resisten catro. Bueno, pero que
De esa maneira é como de repente chegas ás pasarelas de París e dices, e estos quen son? Non, estos son os galegos, e quen son os galegos? Eu iba a vender libros, a negociar dereitos con as industrias culturais editoriais da Feira de Frankfurt, por exemplo, aí en Feira de Frankfurt o meu amigo Manuel Bragado e Maiseu íamos a vender os nosos autores e as nosas autoras e algunhas conseguimos, pero cando falábamos de Galicia, iso que é? Ah, Galicia, Polonia. E dicemos, no, Polonia no. Entonces, para non decir aquela de Poeta, decíamos sempre o Camiño de Santiago, tal, resolve. De repente se abrían os ollos e dicen, o Camiño de Santiago, sí, ali, a Fisterra, o fin do mundo, os calentar. Quere decir que había unha marca de identidade, que nese caso era o Camiño de Santiago, que abría os ollos para toda Europa naquele momento, e para aqueles editores alemáns que nunca escoitaran, que confundían Galicia, porque claro, a Galicia polaca tiña a Boitila, o Papa, tiña a Chopin, tiña, decir, unha... Bueno, eran o que eles coñecían dentro da cultura europea, e nós non vendíamos o noso porque non teñamos, e aí ten razón Eduardo, non temos Estado, non temos un Estado independente para poder facer. Eu non vou agora aquí a declararme independentista, porque non o son. Eu creo que hai que crear unha gran nación europea de alianzas, pero sí creo que non podemos estar entregarnos a que nos dilúan como se fósemos eso, que dixen antes, a pedra de fuego e a pedra de agua. Non. E a única maneira de ser realmente aí, ter algo que dicir é construir dende nós a nosa propia voz, que sodes as nosas xeracións. Non abaixarse, senón afirmarse no coñecemento, na investigación, no discurso, e nin sin complexo. E depois falamos as linguas que queiramos, pero hai unha que é a nosa, que é a que nos vai dar un lugar no mundo. Aquilo que decían os vellos nacionalistas, unha terra, un pobo, unha fala. Sí, pois... A ver, é que eu penso que moitas veces tamén se dramatizan moito un pouco o que é unha lingua, o que non é unha lingua, e realmente iso ten pouco, de facto era unha das preguntas, non? O galego e o portugués un ou dúas linguas, non? E realmente non ten tanta importancia como ás veces parece iso, non? Ou as persoas pensan, meu Deus, deixo de ser unha lingua e agora onde é que vai? Onde foi a miña identidade? E iso tampouco é así, non? Normalmente é curioso, non? Porque a mí moitas veces fame esa pregunta, mas o galego entón é a mesma lingua ou non que o portugués? E eu, que son presidente da GAL, nunca sei responder, ou non sei responder ben a esa pregunta, porque dependendo do ponto de vista que adoptes, pois podes ter unha resposta ou outra, non? É verdade que filolóxicamente, lingüísticamente, existe unha tradición, mas non é máis do que iso, unha tradición de englobar o galego, de diluir o galego, dentro dos dialectos do portugués europeo. Bom, por aquilo do portugués era a lingua máis espallada, non? A tradición romanística definíos así, o galego fai parte dos dialectos. O de Pires, o calificar o galego de portugués arcaico, a mí me parece filolóxicamente unha aberración. Sí, mas que eu por iso ia desdramatizar, porque eu non gosto de discutir de termos, porque entón nunca nos aclaramos e contornamos o que era máis esa importante. afirmación por parte deles. Mira, eu cando como editor tratei moito a Jorge Amado. Un pouco. E daquela creo que foi Xela Arias a que traduciu aquel conto de O gato gallado, de Jorge Amado. E un día, en Madrid, falando con él, eu decía algo, bueno, que sigo defendendo. Que as necesidades que hai de poñer en galego tantas linguas e tanta literatura, esforzarnos en poñer o portugués, pasar textos portugueses, da literatura portuguesa ao galego, a mí me parece que, habendo tanta necesidade de traducir do ruso, de traducir do esloveno, de traducir do grego, de traducir do alemán, de traducir do inglés e tal. E o Jorge Amado dixeme, non,
estás equivocado. Primeiro, a min obrigábanme nas miñas novelas baianas, traducíanmas ortográficamente ao modelo lisboeta. Non me deixaban publicar en baiano, no meu brasileiro. Pero, ademais, se o galego non ten un corpus de literatura universal traducida ao seu idioma, que a súa variante, vamos a aceptar que é unha variedade. Bueno, entón todos somos variedades do latín, chamémoslle castelán, chamémoslle catalán, chamémoslle francés, chamémoslle portugués, chamémoslle galego, todos somos variantes e, ademais, como as isoglosas, que supoño que sabedes o que son as fronteiras das distintas manifestacións fonéticas dos idiomas, pois nunca son, aquí non hai unha, aquí acaba o galego e a partir deste río da Palá empezas a falar. Isto nunca é así, as linguas van modificándose, van avanzando, van mesturándose, vai ir pola raya de Zamora, ir pola raya do Bierzo, ir pola raya de Asturias, e ali siguen falando galego, o seu xeito e tal, igual que no norte de Portugal esa a provincia en Monzón ou en Camiña, pois, bueno, entendémonos perfectamente, aínda que o modelo educativo portugués é tan forte xa, claro, que en Camiña, en Monzón, etc., xa falan como os lisboetas, xa non falan como falaban os meus avós, porque, bueno, porque impoñen moito, claro, o modelo lisboeta. Pero, en calquera caso, bueno, ainda hai unha capacidade de comprensión objetiva que está aí, non? Bueno, pois, eso, o que temos é que ser capaces de movernos con esa flexibilidade e esa comprensión e traballar as cousas que nos unen e aproveitar as cousas que nos unen, que non ten por que estar, significar iso a estar contra ou a diferenciación porque sí, non. As cousas que nos unen son as cousas que nos permiten tamén convivir. Como dixen eu antes, os negocios que se están facendo entre o norte de Portugal e Galiza é unha realidade objetiva. E en que falan? En que falaba eu cos meus amigos de Don Quixote en Lisboa cando eu dirixía o grupo onde estaba tamén integrado Don Quixote? En que falaba eu con Jorge Amado, non, con Cardoso Pires, con Lidia Jorge, con Nelson de Matos, con... Pois, eu recordo unha noite que despois de falar de todo isto hai un momento onde Pepe Tela estábamos na casa de Nelson de Matos, que é un editor portugués. Pepe Tela é un escritor angolano moi bo, foi ministro además de Angola, e dice, mas você que fala? Xa levábamos unha botella de whisky e entón dixemos que vos están dicindo tonterías, mas você que fala? Non, você non fala portuñol, fala outra coisa. E o que você fala é coherente, porque non é o que andemos a mesturar o portugués co galego, non, co galego co español, non. Você que fala? Entón encontréme ás 3 da mañá en Cabotella de Whisky dando un curso de historia da lingua galega porque non sabían nada. É dicir, eles non sabían nin que existía o noso país. Non sabían nada. E cando falabas de los poetas medievais, bueno, poetas medievais hasta 2 días os portugueses non sabían nin da súa existencia, a pesar da significación tan importante para eles. Entón, para min é importantísimo fortalecer a comunicación, a información, a divulgación de todo isto. E aí os medios de comunicación, por eso insistía tanto con a RTP de facer cousas xuntos, son fundamentales. Porque ti empezas a facer cousas xuntos ou a compartir, por exemplo, producións cinematográficas, e iso vai de seu, pouco a pouco. Cando nos demos de conta, estamos metidos na pomada. Se non, o único que faz é, bueno, pues, movernos cos presuizos. E eu, nese aspecto, teño que decir que os Eduardo, Eliseo e tal, os amigos de Nagal, teñen unha posición nestes momentos que nos permite falar destas cousas, mesmo ás veces correxindo, porque eu tampouco teño a verdade absoluta. E tamén hai unha nova xeración de académicos e de filólogos, e claro, a filoloxía galega, porque vou introducir agora outra idea. Ui, espera, que eu non acabarán. Dale. Perdón, porque además quedan 10 minutos e... No, o que quero decir é que non se debe
dramatizar isto moito en termos identitarios, en termos lingüísticos, como a lingua final non é unha ciencia exacta, é unha lingüística, estamos a falar de ciencias sociais, non? En termos lingüísticos pódese defender un pouco unha cousa ou outra, pódese defender que o galego é portugués ou que o galego é unha lingua independente do portugués perfeitamente, non? De feito, existe unha tradición de incluílas como de tratalas como a mesma lingua, mas nos últimos anos existiron decisións políticas que foron en sentido contrario e actualmente o galego compórtase maioritariamente na nosa sociedade como unha lingua diferente do portugués. Mas o certo é que na Galiza existen esas dúas tendencias. Existe unha tendencia mayoritaria, porque é a institucional, sobre todo por esa razón, de tratar o galego como unha lingua diferente do portugués, e despois tamén existen persoas que, falando galego, como eu falo galego, e como as persoas que normalmente escreven con ortografía portuguesa falan galego, pois tratan ou viven o galego como sendo a mesma lingua que o portugués. E fan iso sen problema ningún, porque non hai un corte identitario entre uns e outros. Uns non son máis portugueses do que outros por faceren iso. Simplemente uns, ou así o vemos nós, así vexo eu, porque participo desa postura das persoas que escrevemos o galego á portuguesa, simplemente ampliamos as nosas posibilidades comunicativas. Escrevendo e falando o mesmo galego, que eu cos meus amigos nos meus grupos de WhatsApp e tal, escrevo así, e ninguén pensa que eu non estexa escrevendo en galego, só que fixen as modificacións necesarias para, ao mesmo tempo, escrever en portugués, e entón iso amplía as miñas posibilidades comunicativas. Se eu vos leso un texto, vou permitirme que lea un texto, que é un texto que coñece Víctor, con certeza absoluta. Non sei se con certeza absoluta, porque é difícil ler bastante, mas se eu vos lese: grande atrevimento é, sen dúbida, para un pobre enxeño como o sol que me cuadrou en sorte, dar á luz un libro cuxas páxinas debían estar cheias de sol, de armonía e daquela naturalidade que, unida a unha profunda ternura e a unha runde incesante de palavriñas mimosas e sentidas, forman a maior beleza dos nosos cantos populares. Se eu vos pregunto en que lingua está escrito este texto, vos que diríades? Galego. E iso que estamos neste contexto. Porque se eu leo este texto a miña avó ou aí fora, en que non hai un contexto de debate sobre a relación entre o galego e o portugués, ninguén ten a máis mínima dúbida de que o texto está escrito en galego. Mas eu podo ler este texto en portugués. Bom, o texto non está escrito en galego. É a tradución portuguesa do primeiro parágrafo. Está escrito en portugués, vaya. É a tradución portuguesa do primeiro parágrafo do prólogo da obra fundacional da literatura galega, Cantares Gallegos de Rosselló de Castro. Mas eu podo ler este texto en portugués, podo ler: grande atrevimento é, sem dúvida, para um pobre engenho como o sol que me quadrou em sorte, dar à luz um livro cujas páginas deviam estar cheias de sol, de harmonia e daquela naturalidade que, unida a uma profunda ternura, a um arrulho incessante de palavrinhas mimosas e sentidas, formam a maior beleza dos nossos cantos populares. Aí sim há um corte de identidade, quer dizer, nós aí, pela maneira de falar, identificamos unha persoa galega ou unha persoa portuguesa. Mas esas mesmas palabras, unha persoa pode escrevelas exactamente igual. E así fai unha parte do movimento galeguista na actualidade. E vou máis... Bom, e este texto foi escrito inicialmente, ainda que foi traducido ao portugués, foi escrito por unha galega. Podía lervos, como faltan só 10 minutos, non vou ler. Dessa non. Dessa non, bom. Mas, por exemplo, esta frase, vou vos mostrar agora outra frase. Esta frase de aquí, nós podemos lela así: chámome Eduardo e vou cociñar coello, eu chámome Eduardo, e vou cociñar coello con 6 deliciosos chourizos. Non hai ningún problema por lela así, non? Mas un portugués como a lería, chámome Eduardo e vou cozinhar coello con 6 deliciosos chourizos. Un portugués, no fondo, cando lee esta frase, está a ler isto, non isto. Non ten nada que ver con isto. Quer dizer, un portugués, se aprendese a escrever como lee, como fala, teria que aprender a escrever isto. No entanto, aprende a escrever isto, que é o que nós pronunciamos.
Explícome. Por razóns históricas, o portugués, como todas as linguas de comunicación internacionais, variaron moi pouco a súa ortografía ao longo da historia. Entón, o portugués ficou coa ortografía medieval, mas foi modificando a pronuncia. De tal maneira que nos días de hoxe o portugués representa mellor a nosa pronuncia galega que a propia pronuncia portuguesa, porque o portugués teria que escrever isto. En conclusión, se nós adoptásemos a ortografía portuguesa para o galego no ensino, unha crianza galega aprendería o portugués, a ortografía portuguesa, antes do que unha crianza portuguesa, porque existiría moita menos discrepancia entre o que nós falamos e o que se escreve portugués e a ortografía portuguesa que o que fala un portugués e a súa ortografía que aprende na escola. Vos sabedes que existe esa discrepancia moitas veces entre as linguas, porque coñecedes se callar o inglés ou o francés, en que tamén acontece. ¿No? Quer dizer, estou a relativizar a questón de identidade, porque a identidade, ao final, as linguas non é o que a filoloxía decide, é o que nós como sociedade decidimos. Entón a pregunta que nos debemos facer é, non é, o galego e o portugués é a mesma lingua? Non é. A nós como galegos interesa nos pertencer á sexta lingua máis falada do mundo, interesa nos pertencer á lingua máis falada do hemisferio sur, á lingua falada en todos os continentes, á lingua que no final deste século, no final deste século, vai ter dos 12 estados máis poboados do mundo, 2 van falar portugués, nen sequer español, 2 deses estados van falar portugués. A nos interesa-nos como sociedade, en termos comunicativos, pertencer a ese mundo só facendo unha pequena reforma ortográfica? Eu penso que sí, ou polo menos debemos estudalo, non debemos descartalo como até agora se fixo, porque eu nunca descartaría, eu como reintegracionista, como planificador da normalización lingüística dun ponto de vista reintegracionista, nunca me pasaría pola cabeza descartar a outra vía, a vía do galego independente, porque sei que ten partidarios e sei que motiva a moitas persoas no deseño da miña política lingüística. E o mesmo pido ás institucións actuais da Galiza, que non descarten a vía reintegracionista, porque están a cometer unha grave irresponsabilidade si descartan a vía que máis posibilidades comunicativas abre ao galego. Bueno, estamos xa rematando. É interesante poder ver de preto as túas posturas en canto, sobre todo, a ortografía, ainda que eu nas redes sociais tamén percibo que hai discrepancias non só en termos ortográficos, sino tamén en termos léxicos. Sí, quero dicir que o problema unha con a cuestión... ortografía estaba resuelto, porque eu concordo con todo o que acaba de decir Eduardo, pero o problema non está na ortografía, o problema está na capacidade dunha sociedade para existir. Bueno, así como vexo eu, nada, eu simplemente quería introducir para rematar unha pregunta para os dous, para que se xa contestado o máis breve posible, non? Desde un punto de vista persoal, estritamente persoal, eu creo que o gran problema do galego agora, en canto á subsistencia, é a enorme inxerencia do español. Ademais, debido aos máis media, non? Debido ás plataformas digitais, etc., eu creo que, non sei, me dá a sensación que ese é o gran problema. Non sei que pensades vos acerca disso, si ese é o gran problema ou dá-me a sensación de que se está diluindo, non? O español, o galego dentro do español. Sí, vamos a ver. Tal como falabas ti desa posibilidade de que se dilúa dentro do portugués, non? Non, porque o galego que se pode diluir dentro da súa propia incapacidade para producir vida interna e continuidade xeracional para transmitir de pais a fillos, etc. O español é un factor, o inglés é outro factor, e as propias tecnoloxías que nos conectan co mundo da globalización é outro factor, e temos que ser capaces de estar aí presentes. É un pouco a miña tesis neste debate, estar presentes nese desafío do novos tempos. Pois deixarei aquí na biblioteca
nese desafío dos novos tempos que é un algo que o que nos estamos xogando un pouco a vida. Non creo que a solución sexa nin integrarnos no español nin integrarnos no portugués. Ainda que eu creo que co portugués debemos establecer alianzas inteligentes. De feito, a Academia, cando aborda un traballo de tipo léxico, traballo de tipo gramatical, etc., sempre está ollando para o portugués. Sempre está, na medida do posible, escollendo no portugués, sempre cando non violente tanto o espírito e a realidade da lingua que acabemos construindo unha cousa extraña, totalmente extraña ao país. Temos que ser capaces de saber que o país se ten que identificar co seu idioma, porque senón non hai idioma. O idioma é a representación simbólica do mundo que fai unha colectividade e a capacidade que ten esa colectividade para crear e socializarse entre eles. Se renunciamos a eso, bueno, podemos ir a outra cousa. Para min, os desafíos que hoxe ten a lingua é, primeiro, o desafío da creatividade e a presencia nas novas tecnologías da comunicación, e despois a transmisión da lingua ás novas xeracións. Que vos que estades aquí, os meus alumnos na facultade, seguramente algúns alumnos de Eduardo, que queredes facer co galego e como vivides o galego que o vivides entre vos e na relación con os vosos pais, con os vosos amigos, ca sociedade. E aí están os grandes problemas. Un minuto, Eduardo. Sí, un minuto, literalmente. Sí, sinceramente, parecerá dramático, vos que sodes galego-falantes, se callar tedes unha perspectiva así moi concreta, cada persoa ten unha experiencia moi persoal relacionada coa súa lingua, mas o portugués hoxe en día é a única protección que quedan a maior parte das palabras diferentes do español que ten o galego. Eu vou vos pôr un exemplo da miña infancia. Na miña infancia era común dicer a palabra corrida en vez de carreira, non sei se aquí se usaba corrida, só hai unha corrida con ese rapaz, non? Ou a palabra brincar para falar do que facían as crianzas, non? Iso, a palabra corrida depois entrou cunha connotación sexual en español e entón prácticamente desapareceu co valor galego, mas unha cousa que eu viví, os meus avós dicían sempre esa palabra, os meus pais xa non a decían nunca e eu xa pasei a non dicela nunca, non? Por que? Por que desaparecen as palabras galegas? É obvio que perden o seu valor comunicativo na galega. Cando son abandonadas pola maior parte da poboación, pois deixan de ter valor comunicativo e as persoas xa todas deixan de usalas. Ainda que as recoñezan como galegas, se non lle serven para comunicarse cos outros, tal. Entón, hoxe en día, o relacionamento co mundo portugués é a única maneira de manter a vitalidade desas palabras porque ali teñen os seus valores orixinais. Bueno, sinto moito que non